E seguimos falando de política, xa anunciaba Marcos Sueiro, está xa no plató, Ana Pontón. Efectivamente, farán bós días, acompáñanos a portavoz na final do BNG, ben vida. Moitísimas grazas, moi bo día. Acaban de facer un convite a súa organización e a outras organizacións que que opina como reacciona ante esta oferta de coalición de pacto de roga para concurrir xuntos a selección xerais, as forzas nacionalistas? Desde o Benegao que creemos é que estas selección xerais son unha oportunidade para que os galegos e galegas podamos recuperar a nosa voz propia. Non nos temos lo dito en moitas ocasións e creo que é importante repetilo xa aquí non? na televisión de Galiza pois que nos temos as portas abertas a todas as persoas, a todos os colectivos que queiran sumar para facer unha defensa de Galiza, para poder poñer sobre a mesa os nosos intereses, creo que este é o elemento clave, porque se algo nos deixou moi claro esta legislatura, por iso que acabamos de ver magníficamente cos orzamentos do Estado, é como os partidos de ámbito estatal ahora da verdade pasan eu diría, olímpicamente dos galegos e das galegas e eu o que notei durante esta legislatura é que houve moita xente neste país que votou de menos a voz do Venegano Congreso, e non é que nos votara de menos porque non se máis altos, máis guapos nin nada disso, senón porque en realidade Eh, o que se vía era que cando BNG estaba en Madrid, Galiza tiña peso había unha voz que defendía os nosos intereses, e ora isto non pasou os orzamentos do Estado creo que resumen moi ben isto non? vimos unha década de recortes do Partido Popular, de discriminación orzamentaria con Galiza eh, o AVE sempre se nos prometía, pero o único que había eran retrasos e máis retrasos producese un cambio de goberno do Estado e vemos que esa alianza o Partido Socialista con Podemos e Marea o que nos trouxo foi máis discriminación discriminación para o noso país. Non? Eu creo que eh, esta é unha lectura eh, importante non de cara ao proceso electoral que temos, onde eu estou convencida que non se van a producir maiorías absolutas e onde un, dous, tres deputados do BNG valerán máis que 23 o servizo de Pablo Casado, o servizo de Sánchez ou o servizo de Pablo Iglesias. Pero neste sentido a oferta, bueno, eh, sí, a oferta non de O Secretario General de Compromiso por Galicia, que le parece estarían dispuestos a. Acabo de enterarme ahora eh, por un medio de comunicación público. Que, a verdad, eh, agradezco que teñades, eh, pues toda esta disposición ¿no? a darle eh, voz a fuerzas políticas que non teñen no tenían representación o Parlamento galego. Esas son valoraciones que tienen que hacer pues, una dirección política. Y normalmente, las ofertas de diálogo no se fan a través de un medio, eh, se fan sentando en una mesa y ese es el espacio no que nos vamos a falar y poder eh, valorar otro tipo de consideraciones. O que si sí, si me permites sí, claro. marco estou absolutamente convencida de que o que é clave que os galegos e galegas recuperemos non unha voz propia sin ataduras que poda defender os nosos intereses Porque o que marca a diferencia é que en Madrid nun contexto sin maiorías absolutas podas determinar que queremos unha tarifa eléctrica galega porque non pode ser que a xente no noso país este pasando frío cando somos grandes produtores de electricidade ou que teñamos 400 postos de traballo en risco eh, ese deputado deputado dous tres as deputadas do BNG servirían, por exemplo, pois para que poñamos sobre a mesa que os nosos pensionistas teñen as segundas pensións máis baixas do estado e que queremos mellorar esa situación, servirían pois para poder eh, defender que acabemos coa estafa das peaxes eh, da AP9 en definitiva, que o que nos debe de preocupar despois do que vimos nesta legislatura é que Galiza necesita ter forzas políticas propias sin ataduras que defendan os nosos intereses e que isto ten moito máis valor ou ten un valor extraordinario nun contexto onde non vai haber maiorías absolutas. Bueno, antes de entrarse, lle parece, sí. entón, nos, nos eh, nas cuestións concretas, e na posición do BNG, no, no caso de que te... despois de que se celebren a selección xeis, eh, como recibiron esta convocatoria? Era previsible? Era necesaria? Cree que Pedro Sánchez non tiña outra opción despois de non conseguir aprobar os orzamentos? Bueno, eu creo que os orzamentos son a excusa o Partido Popular, Mariano Rajoy, gobernou durante tres legislaturas sin aprobar os, eh, os seus orzamentos, é dicir, con orzamentos prorrogados, e saiu adiante. Unha vez que se, o que temos para ahora mismo que temos é que hai unha convocatoria electoral, e eu insisto en que é unha oportunidade para que os galegos e galegas teñamos unha voz propia que defenda os nosos intereses, unha voz sin ataduras, e é unha oportunidade que nos encaramos con moitísimo optimismo, con determinación e co obxectivo de que Galiza volva a ter unha voz como teñen os os cataláns como teñen os vascos, como teñen os valencianos, que estamos vendo que lle sirve, non, para poder defender os seus intereses. E se alguén necesita o nacionalismo, ese ese país desde logo Galiza, que estamos nunha situación onde vemos como eh buscándonos non estamos aí as forzas que as forzas de ámbito estatal pasan olímpicamente dos problemas de bueno, nominal. Galegas. Eh hai diputados galegos nacionalistas no Congreso, hai un grupo que se chama En Marea, eh En Marea conformado por un partido nacionalista. Eh, digo eu que esa proposta que lle facía o secretario de Compromiso por, compromiso por Galicia xunto con en Marea posibilitaría, aumentaría non as posibilidades de representación dunha candidatura nacionalista nas Cortes ou non? Bueno, eu o que creo que vimos nesta legislatura é como precisamente as alianzas que as forzas políticas estatais fan que Galiza estea desaparecida. E o mellor exemplo, insisto, vímolo nos orzamentos do Estado. Nos, despois dunha década de recortes de Rajoy, abarda dábamos que hubiera un cambio y, sin embargo, ese, ese, esos orzamentos que fueron pactados por Podemos, por, por PSOE y por en Marea. realmente supuseron unha discriminación eh, moito maior para o noso país, os peores orzamentos nos últimos 17 anos, e iso significa que non hai recursos para sanear as nosas rías, que non se lle condona a débeda o porto de, da Coruña, que o Estado nos debe 188 millóns de euros para dependencia e, e que non, e que eso non permite poder atender ben as persoas maiores que o necesitan. É decir, o que nos deixou moi clara esta legislatura é que a ausencia dunha forza política propia como o BNG fixo que Galiza perder a peso, se xa cada vez máis discriminada e que a non se atendan as necesidades da sociedade galega. E ademais eu creo que esta, esta foi unha legislatura onde a todos nos quedou pois, pues, un, eh, eu creo que un pouco un sabor un pouco agridoce, non? Porque eu eh, tiña expectativas de que toda a involución democrática que vimos nestos últimos anos se puidera ir revertendo e os aspectos fundamentais, aspectos fundamentais desa de involución democrática siguen aí, sigue aí A, a reforma esa contrarreforma laboral que nos precariza siga aí a lei mordaza non ou siga aí por exemplo esa reforma da Constitución o artigo 135 que fai que se priorice salvar os bancos sobre as persoas e o BNG é unha forza política que os galegos e as galegas acoñecen ben que temos un proxecto sólido un proxecto unido coas ideas eh, claras e que eh, a, a, a representación que poidamos obter no congreso se o deciden así os galegos e galegas vai servir para des defender os nosos intereses, pero tamén para poñer sobre a mesa propostas que... que realmente se xan avanzadas. Está dicindo que a representación dos cinco deputados galegos de Marea foi ineficaz, podían condicionar a acción do goberno. Eu Eran determinantes. Eu, eu non me quero referir a ninguén en particular. O único que digo é que temos, una, temos 23 deputados e deputadas eh, elexidos polas circunscripcións eh, galegas e ningún deles alzou a voz para, por exemplo, decir que non podía ser esa discriminación do Estado. Presentaron emendas a devolución dos orzamentos do Estado, pero non houbo ninguna súa emenda de devolución, de devolución de esos orzamentos que fora motivada pola discriminación do noso país. E non só estamos nun momento que o importante non é o que pasou, sino o no que podemos facer daqui para adiante. E o BNG pois, é unha forza política que, que, que o que lle ofrece aos galegos e galegas é responsabilidade, un proxecto unido sólido e unha, e eh, unha cuestión moi clara é que nos vamos a estar en calquer institución sempre para defender os dereitos nacionais e os dereitos sociais dos galegos e das galegas. E iso é importante porque este país ten moitos problemas. E as municipais. Pues... Hai outras eleccións a continuación, municipais europeas, no caso de Galicia como se presentan para o BNG, eh, digamos que a folla de ruta cambia, a folla estratégica do BNG cambia como consecuencia de dúas eleccións seguidas, preferían que se acumulasen todas, cale a súa posición? Bueno, a nosa posición é que temos o 28 de abril unhas eleccións eh, de el Xerais, que son unha oportunidade para recuperemos esa voz en defensa dos intereses dos galegos e das galegas, e que o 26 de maio imos ter unhas eleccións municipais, unhas eleccións europeas, nas que nos nos presentamos eh, pois con moita convicción. Eh, si algo nos recoñece todo o mundo é que o BNG ten no ámbito municipal exemplos da capacidade de transformación e de mellorar a vida das persoas. Eu creo que este 26 de maio, nessas eleccións municipais, vamos a mellorar os resultados que obtivemos nas pasadas eleccións, facer que siga avanzando o proxecto do BNG e isto vai ser positivo pois para eh, poder levar adiante proxectos transformadores nas nosas vilas, nas nosas cidades e eu desde logo vamos a facelo con todo entusiasmo enfrentando os retos que temos, porque Tamén si algo no me gusta é eh, eh pues estar eh criticando a realidade, o sea, hai unhas eleccións o 28 de abril, hai unhas eleccións o 26 de maio, nós temos a nosa organización preparada e vamos a ir a por todas nestas eleccións municipais con convicción e eh, coa firmeza de que temos un proxecto útil para que os galegos e galegas teñan mellores oportunidades. Cree que a maioría da sociedade galega entende a relación do BNG cos partidos independentistas cataláns e a súa posición, por exemplo, no caso do Suizo no Tribunal Supremo contra os líderes independentes independentistas? Mira, hai pocos días coñecíamos unha enquisa que a mí me parece moi reveladora pois, pues de como entendemos os galegos e galegas a política. E o que se entendía era, pois, pues, o que se decía nesa en enquisa é que a maioría dos galegos e galegas estaba por a solución dialogada dos debates políticos que hai neste momento no Estado. E iso é o que defendemos desde o BNG o diálogo. Dame a sensación que o que lle costa máis entender os galegos e galegas é, por exemplo, ver a un presidente da xunta que hai 15 días non suspendía a súa viaxe oficial a Miami para para irse a manifestar coa extrema dereita en Madrid, non con unha idea, eu creo que desfasada e rancia, e que ao mesmo tempo fai oídos sordos do clamor social que hai en defensa da sanidade pública, porque eu creo que o que lle preocupa os galegos e galegas é que hoxe temos unha sanidade pública deteriorada polos recortes polas privatizacións do Partido Popular, onde vimos que están pasando cousas gravísimas na área de Santiago de Compostela. Acabamos de ver como eh, se saturan as urxencias, eso está todos os días denunciado nos xulgados. Hai poucos meses vimos unha situación como que unha persoa faleza nun centro de urxencias porque non había un médico para atendela e o goberno non fixo absolutamente nada me parece unha absoluta irresponsabilidade e o máis grave que vemos que hai un malestar crecente na sociedade e o goberno non fai nada, nin acaba co recortes, nin é capaz de dotarnos de máis médicos, nin é capaz de poñer en marcha un plan de mellora de atención primaria. Creo que esas son as cousas que lle preocupan os galegos e as galegas. Seguramente tamén lle preocupa ver que o presidente da Xunta se vai de ganchete a unha manifestación a Madrid con unha extrema dereita que é antigalega, que quere hasta suprimir o Estatuto de Autonomía que ten Galicia que non nos parece pouco, pero é que se vai con esa extrema dereita ou que, por exemplo, están nos falando de derrogar as leis contra a violencia e xénero porque negan que exista un machismo que mata as mulleres. Pero me parece que, o... que esas son as cuestións que lle preocupan os galegos e as a, galegas. A miña cuestión ten que ver por que esa alianza, esa empatía con Esquerra Republicana, coa causa independentista catalá, vostede tenga percepción de que os galegos entenden esa alianza, porque hai unha cuestión evidente e objetiva. Están procesados e sentos julgados no Tribunal Supremo. Si sí, mira, si me permites, eu creo que os galegos e galegas... A, a, a sí, a miña sí, pregunta. Sí, pero eu voxe a responder... Eh, os galegos e galegas, eu creo que lles preocupa máis, por exemplo, lles preocuparía que o Venega for en alianza con un partido condenado por corrupción, como é o Partido Popular. Creo que eso sí que lle preocuparía os galegos e galegas. Evidentemente, nos vamos nunha eh, coalición as europeas con forzas nacionalistas de outras nacións sin Estado, como le vamos facendo nos últimos 15 anos, con organizacións coas que compartimos valores, Un valor para min é ser republicana, eu desde logo non creo na monarquía. Un valor para min é defender os dereitos das nacións sin estado, porque creo que aí é donde podemos empezar a darlle solucións definitivas a moitas das situacións que estamos vivindo no noso país. Para min un valor é poder defender a democracia, Alianza é poder defender, dunas, é poder defender a democracia. Entón se si me se si me permites sí, digo porque podo acabar podo sí, acabar pero... o argumento, sí, sí, en, claro. cando podemos volver cando queirades, non? Eu había, sí. creo que seis máis de seis meses que non teña o caso de poder estar na TVG eu sempre que me chamades eh, encantada de poder estar nos medios públicos entonces para nós o importante é eh, que nesa alianza o que garantizamos é eh, que nunha circunscripción estatal que penaliza as forzas políticas que non somos estatais cada voto que poñan os galegos e galegas nesa candidatura que encabeza Ana Miranda veremos como eso sirve para que se podan defender os intereses dos galegos e das galegas porque a acción que nos tivemos no Parlamento Europeo que lle pregunten as víctimas do Albia se si foi importante ou non, que lle pregunten os eh, mariñeiros e as, e, as mar, e as mariscadoras do noso país se si é importante ou non, que lle pregunten as asociacións de memoria histórica, é decir, nos estamos facendo un traballo importantísimo no Parlamento Europeo, e o que nos garantiza esa candidatura é que Ana Miranda vai seguir sendo eurodeputada, dándolle voz a, a defensa dos intereses de Galiza, e eso eu creo que o entenden os galegos e galegas, porque eh, eu preguntaría lle, oh, pues, a calquera que se pudéramos atoparnos pola Rúa si coñece unha soa iniciativa que fixera un eurodeputado do Partido Popular en defensa de Galiza. Estou convencido que non saben nin o nome de esos eurodeputados. Sin embargo, sí que coñecen a Ana Miranda, que está defendendo que non morra xente no Mediterráneo, que hai que ter unha política de portas abertas e eh, eh, solidaria, que está defendendo as vítimas do Albia frente ás mentiras do Estado do Partido Popular e do Partido Socialista. É dicir, que hai unha utilidade en esa representación e iso é o que garantiza unha coalición que é unha coalición efectivamente que nos permite que os galegos e galegas teñamos voz en Europa. Claro, pero son os mellores compañeros de via, de viaxe, Bildu e Mira, eu eh, non sei cal é o problema que poden ter. Son eu forzas pregunto, políticas eh? democráticas que defenden eh, valores avanzados, como é o dereito, non? Pois dereito, valores republicanos frente á monarquía, o dereito dos povos a poder decidir o noso futuro. Eh, non sei que ale o problema non estou pola criminalización eh, desas forzas políticas ni moito menos claro, eh, En fin, a mí me preocuparía, insisto Ir cunha organización política condenada por corrupción Por unha organización política que está recortando na sanidade E que eso provoca que morra xente Porque non hai os recursos suficientes para atender a esas persoas Ou me preocuparía, de verdade, ir con forzas políticas Que lle piden os votos galegos e galegas E logo pasan olímpicamente dos seus problemas Nos eh, coñecenos neste país Somos xente de paz, xente democrática Xente que defende valores eh, sociais avanzados, e iso é pues, o que vamos a ofrecer nestas eleccións tanto nas eleccións xerais como nas municipais como nas bueno, europeas. Está animada, entón, de cara a longa carreira electoral que espera os galegos e as galegas e tamén os partidos políticos. Estou animada, estou ilusionada, porque creo que en política sin paixón non seríamos capaces de facer nada. Ana Pontón, moitas grazas. Pois moitísimas grazas, un placer poder estar na TVA. Ana Celia,